Boas tardes a todos e a todas. O meu nome, por si algún de vos non me conoce, é Olga Campos. Represento a Asociación de Empresarios e de Promoción Turística de Camariñas e dende a nosa entidade, pois, como empresarios que somos, queremos decir que a Semana Santa para nós significa mostra do encaixe de Camariñas. E este ano, pois, por circunstancias atípicas, pois non se pudo levar a cabo. E por este motivo, dende a nosa entidade, pois queremos agradecer o traballo realizado por todas as persoas que fan que a mostra do encaixe pois se leve a cabo. E unha pena que este ano pois haxa que deixala adormecida. Agradecer e animar tamén as parilleiras a que continúen co seu traballo e que además pois, o encaixe pois, é un arraigo para o noso concello que ten unha historia de siglos. E dicir tamén que a min personalmente o tintineo dos palillos pois é algo que me encanta. E dicir tamén que dende a nosa entidade pois animamos a todas as persoas que son empresarias e non empresarias a que sigamos loitando xuntos, porque a nivel individual pois é complicado salir desta situación. Dicir tamén que o noso pobo pois é un pobo solidario e queremos que esta solidaridade que continue unha vez que salamos desta circunstancia, porque vai haber empresas e incluso persoas que se queden no camiño e que necesiten axuda, e entre todos pois a unión fai a forza. E decir tamén que se queremos vernos na próxima mostra do encaixe, pois o mellor será que nos quedemos na casa, e eu quedo na casa.